terá visto. Telelameiro. Non sabedes a noticia que chegou ante Lameiro, non? Polo visto, a Unión Europea soltou uns cartiños para meter en cultura. Xa me diredes se non hai sitios mellores onde metelos, pero... E ao Concello non se lle ocorreu mellor idea que facer unha televisión municipal, Telelameiro. Eu non sei que ten que ver a cultura ca televisión, se me diredes, pero agora esa non é a cuestión. Pois, polo visto, teñen aberto unha convocatoria entre os veciños para elixir o programa principal. Bom, pero eso non pode ser, ó. Que sabemos nós aquí de facer televisión? O que sabe todo o mundo, Puscas. Ou pensas que os que fan Telecinco son catedráticos? Xa me dirás ti, xuntar a 4 lerchas ou veando en corro, que ciencia pode ter? Pois non sei para que carallo queremos outra televisión. Xa temos a gallega, a mellor televisión que se fixo nunca. Pero todo se pode mellorar, Moncho. Ai, sí. Va a mellorar ti o lugar, non? Eles levan a Lolita e ti a quen levas? A Pepucho da Serra tocando os huevos ca armónica. Cala a boca, home, cala a boca. Parame, pero co lugar non se pode competir. Iso xa se sabe. Pero hai outros formatos, hai outras maneiras de facer televisión. Sí. O que queiras, home, o que queiras. Xa te digo desde agora, Esa convocatoria vai quedar en nada. Mira, non vai haber ninguén en Lameiro que perda un só minuto do seu tempo en pensar en programas de televisión. Que tan equivocado estaba. Polo visto, facer programas para a televisión é algo natural nos galegos, Como facer a alineación da selección española ou queimarnos eucaliptos. Algo moi noso. Que tan cabezón eres, Monchiño, cando non queres entender, dígoche nunha palabra, recuperar os clásicos. Cristal, La Dama de Rosa, Falcon Crest, Esclava Isaura. Alex Kidd, non? Estades falando de videoxop? Cala, ignorante. Estamos falando de grandes clásicos da historia da televisión. Mira, Beniña. Non podes facer unha televisión inteira a base do culebrón. Ai, que non. Non, é menos unha televisión pública, que en principio ten que servir para algo. Pois por eso mesmo, Paspán. O culebrón é o millor para educar a xente. Falan de todos os sentimentos humanos, do amor, do odio, dos celos, da vinganza. Todo o que tens que saber para andar pola vida está nos culebróns. Moi ben, moi bonito. Eu mellor marcho para a nave, que ali entre desbrozadoras non teño que escoitar borradas. Verás, Moncho, é unha idea fabulosa. A ver que che parece a ti. Despois dun amplo informativo sobre as noticias de Lameiro, aparece unha rapaza e nos conta o tempo que vai facer mañá. Que? Original, non? Home, don Anselmo, pareceme práctico, é bonito, pero original. Que pasa? É a primeira vez que se fai algo así. Claro que di, don Anselmo, eso levase facendo toda a vida. Eso de mentira, eso chamase o home do tempo. Logo vostede non se acorda de Pemán, da gallega. O meu é completamente diferente. Ai, sí, é logo que é. Verás, a rapaza da que falo eu daría o tempo completamente en pelotas. Era a mellor idea que escoitara na miña vida. Ti calcula que ve un anticiclón en pelotas. Anuncia unha borrasca en pelotas. Maruxía en pelotas. Porta Maruxía en pelotas. Chova ou non chova, era sempre en pelotas. É cun mapa detrás, non? Pero vamos a ver, ti és imbécil ou que che pasa? Quen carallo vai estar mirando para o mapa? A idea de don Anselmo era tan brillante, tan audaz e tan moderna que todo o que escoitei despois pareceume unha estupidez. No, papá, que xa está todo pensado, témolo todo pensadísimo. Mira, o programa vaise chamar Kevin José e Milucho van dar unha volta no 4. Así todo con letras así que van entrando. Sabes de que vai? Pois agora, ainda que me mates, non teño nin idea. Mira, a idea é sinxela. Sería que eu e máis Milucho vayamos dar unha volta no 4. E todo con moitas cámaras, no casco, no manillar, nas rodas, así unha detrás, porque así cando... daste conta? Sí. Entón, nós iríamos dar unha volta por todo o Lameiro. Entendes? Iremos ensinando todo. E a verdade é que o programa sería unha mestura entre a intensidade e a emoción da Fórmula 1 e a humanidade de galegos polo mundo. A que mola? Moitísimo, tamén, moitísimo. En 4 días, todo Lameiro tiña deseñada a súa propia televisión. E dígonos unha cousa, aínda que apareza mentira, a idea de Kevin non era das máis descabelladas, non? Había quen lle gañaba. Un carteiro le vivo en directo a correspondencia que recibe todo Lameiro.
Home, morbo sí que ten, E seguro que lle interesa a xente, porque a xente sempre quer saber os chismes uns dos outros. Sí, a que vai estar interesada é a Garda Civil, xe que digo eu. Espera, Berlino. Cantas veces eu teño que dicir, o correo é privado. A cousa é que leas ti as cartas que xa manda canallo. E outra é lela diante de toda a televisión, pero ti... Vai, vai, Moncho, se queres ir ao detalliño por poñer pejas, eu entendo perfectamente. Pero o importante é que a idea é boa, entendes? E voulle levar, e van a coller. E eu teño outra idea. É un reality, é igual a Gran Hermano, pero non ten nada que ver. En vez de ser nunha casa, é nun bar. Aquí mesmo. Que maravilla. E canta xente pensas meter aquí, Ti que pensas que xente de Lameiro non pega pau, Se non hai un minuto de parada aquí, por favor. Non. Aí está o original do formato, entendes? A idea, o original é que non hai ninguén no bar. Estou eu só. Puscas no seu bar. Claro, pero a idea caralluda, Miña nai querida. Valerio Lazaroff e Chicho Ibáñez Serrador. E ainda faltaba Mayra Gómez. Quen? Moncho. Moncho. Que foi, mía, que foi? Ai, non sei como podes dormir, Estou tan nerviosa que mañá elixen o programa para Telelameiro. Que ilusión, A Asociación de Amas de Casa propuxemos un culebrón que se vai chamar Ansia de Amor. E trata dunha muller pobre que quere converterse nunha muller rica. Pode estar ben iso. Que original, Que original, moi ben, moi ben. Iso vai vos ir moi ben, xa verá. Ana, eu vou seguir dormindo que estaba soñando con que lle daban o balón de ouro a Sergio Ramos. Vale. Por nada daquela. Por veña, que Dios reparta sorte. Ala, ata logo. Que nada, que sei que xa mandaron o resultado por correo postal, que o elixido xa o ten que saber. Dixo nada, porque eu sei de non repartir a primeira carta. Logo tes que terei o chega. Mira de unha vez. Carallo, vai. Se houvese xustiza, tiñan que elixir o programa de Don Anselmo toda a vida, borrascas en pelotas. Es que é unha idea, non o resto. Este é do Concello. É para ti, Puscas, abro xa. Non, trepa aquí. Ai, que nervios, que emoción. Colleron o meu! Colleron-mo! Vamos facer o programa! Ai, miña nai. O malo xa non é que colleran esa parvada de Puscas para Telelameiro. Entendes? O malo é que nos botara do bar, que xa me dirás a min que máis facíamos nós ali. É que ten que ensaiar o artista, se pronto van polo bu. Ensayar. Vamos a ver, non dicían que a xente se volve gilipollas ao sair pola tele? Pois mira ti, Puscas bateu un récord. Volveuse gilipollas antes de sair pola tele. Acreditarín que fora Muchenucha ou Dardului ou Torillos. Sí, son eu, sí. Exacto. Es que Puscas non colle, chámame a mí. Claro, agora que vai ser famoso cambiou o número de teléfono que pagas. Sí, fago. Claro, alcantarillado. Sí, fago... Claro, entendo perfectamente, home, por favor, fame. Sí, tranquilo, xa yo digo eu. Que foi, Era do Concello. Que? A aventura televisiva de Puscas rematou. Resumo polo asunto. Polo visto, alguén lle foi co conto da Unión Europea de que en Lameiro aínda hai varias aldeas sen alcantarillado. E claro, que fixeron? Sacaron os cartos da televisión e meteronos en saneamento. Tío, mío, que atraso, pero por favor, non habrá sitios onde metelo. E nada, quedamos en tele. O que sí é que a Lino de Pitonisa non tiña futuro, Porque a Puscas, cando se mete algo na cabeza, non para. E xa saben que as grabacións destes programas pódense atopar nas mellores gasolineiras. Ademais, igual que poden ver as cintas de Arévalo, poderán ver en cómodos DVDs este programa. Despois deste aviso, imos con uns consellos do noso patrocinador, o almacén de produtos chinos do Chino Yun. Fartos da mala sorte? Cansos de que todo lle saia mal? Chegou a solución aos seus problemas. O gato da sorte coa súa pata máxica que espanta os espíritus. Estes e outros produtos igual de fascinantes pódense atopar no almacén de produtos chinos do Chino Yun. É a súa porta aberta ao mundo e a cultura orientais. Xa saben que estamos abertos de luns a domingo ata as 9:30 da noite. Un saúdo. Ata mañá. Hip hop.
onte vi un programa na NTV sobre a chavalada das cidades. Os tipos son igual de burros ou máis que o meu Kevin. Agora, o que tal fan? Que maravilla, que creatividade. Cantan o rap, bailan o hip hop. Xa vos digo, creatividade. Xa podían aprender algo os pandorcos de Lameiro. Que, chiquitín, que faz? Nada, facéndolle unha xaula pos grilos. Merda, digamos, que ti parece normal. Que satisfacción vas quitar de andar aos grilos? Pois matar o tempo, papá. Ese é o problema vosso da xuventude, home. Dedicamos a matar o tempo en vez de vivir a vida a tope. A ver, que fixeches hoxe? Pois hoxe fun con Milucho a tirarlle pedras aos gatos. Porque é un pailán e atrasado ese. Ti sabes o que é o hip hop e o rap? Sí, iso que fan nas cidades como Milladoiro, Arteixo... Pois aí está, Lameiro, máis pronto ou máis tarde vai ser unha gran cidade tamén. Entendes? E ti tens que estar a última. Ti vas te converter nun artista urbano que expresa a súa frustración a base de creatividade e de ser moderno. Pero eu non sei se saberei facer iso. Sabes, sei no eu que o sabes. Sí, mira, vamos ir a Santa Comba á feira e vouche comprar un chándal rechamante e fardón. Que verás. E alá fomos. Porque para ser un artista urbano o primeiro é ter unha pinta fardona. O talento ven despois, Que maneira de tirar os cartos, home. Porque o chándal feo non é. Pero é que lle quedan 4 tallas grandes, polo menos. Non vai estar cómodo para facer deporte. Que tan ignorantiña es, Elvira. Falas por non estar calada, O chándal xa non é unha prenda deportiva. Ai non, e logo que é? Para ir ás bodas? Non, ya non. O chándal é para cantantes urbanos. Mira pa aquí, Kevin, ensínalle a tua nai como lle pegas ao rap. Vale, aí vai, Lo que pasa en las calles de Lameiro, yo te lo cuento, con mi proximidad, mi sinceridad, mi honestidad, mi legitimidad. Porque mi nombre es Kevin José, el rapero de Lameiro, Kevin José, el rapero de Lameiro. Venda criatura. Que maravilla, saelle todo de dentro. Pero é porque cantan castelán e non en galego? Porque o galego está ben para falar de ferrados, de bullar os millas, de ir ás vacas e tal. Pero non. Para iso, para expresar os sentimentos da xente dos suburbios, está mellor o castelán. Como fan os negros dos guetos de Nueva York. Pero parece que quedou atascado aí nese cacho. Pasa ya as veces, Kevin José, el rapero de Lameiro, Kevin José, el rapero de Lameiro, Kevin José, el rapero de Lameiro, Kevin José. O tipo, cando non sabe que dicir, alarga o estribillo, así, varias veces, non? Ata que se lle ocorre algo. Agora, cando dá cas palabras xustas, é unha maravilla. Bota para fora todas as inquedanzas que ten no corazón. Mi cuerpo se resiente, es lo que siente, es lo que pasa, es la verdad. He bebido mucha Fanta y mi vejiga no se aguanta. Por mayor retrete que o tes aí, home. Gracias, brother. Mi nombre es Kevin José, el rapero de Lameiro. Kevin José, el rapero de Lameiro. Kevin José, el rapero de Lameiro. Aquí é criminal, Tío, vaya maneira de aniquilar a rima. Cala a boca, payaso, que saberás ti. Que aburra un santo, Moncho, que aburra un santo que leva 3 horas repunando. Ademais, para cantar hai que ter música, ou que hai que ter unha letra un pouco aquelada, que non podes cantar o primeiro que se che pasa pola cabeza, home. Pero bueno, ainda se for unha desas cabezas que pasan cousas como a de Albert Einstein, pero pola de Kevin pasan moscas e de cando en vez. Vos non tende nin idea do que é o rap, payaso. Home, unha cousa sí que teñen razón, Cando pasas moitas horas de lado de Kevin escoitando cantar e cantar, entrenche unha gana de collelo polo pescozo e ajanalo. Esta noche estoy en cama confinado, para descanso, porque yo nunca me canso, me la paso rapeando. Mi nombre es Kevin José, rapero de Lameiro, Kevin José. Estou por ir ao seu cuarto e meterlle a almofada na boca desa secar. Non utilices a violencia contra un rapeiro, Elvira. Non vai ser que provoquemos unha guerra de bandas. A banda de Laíño contra a banda de Lestrobe. Quieto. Kevin conseguiu o que busca todo rapeiro. Que os seus temas atorden as mentes da xente. Pero non porque as súas letras falen de cousas que impacten nesas mentes, non. Senón porque non hai Dios que as aguante. Esta sopa está caliente, se siente, se presiente, mi lengua se resiente. Al metérmela en la boca, el dolor que me provoca. Se me pasa como un trago de gaseosa, de la marca Revoltosa. Son Kevin José, el rapero de Lameiro, Kevin José, el rapero de Lameiro.
Ui! Kevin José, el rapeiro de Lameiro. Kevin José, el rapeiro de Lameiro. Kevin José. Non sabedes lo aliviado que quedei, amigos. Cando desapareceu ese ruido constante que me levaba rompendo a cabeza todas as manos. A ver, chiquitín, non lle tomes mal, home. Tu nai leva a violencia no xens. Herdounos de tua avó. Pero que lle pasa? Non te gusta o que fago? Non te gusta como rapeo ou que? Non é iso. Ti rapeas ben, home. O problema é que nas túas cancións nada máis que falas de vivencias persoais, entendes? Claro. Para que nos imos enganar? A tua vida é un aburrimento que non lle interesa a ninguén. Bueno, iso pode ser, pero a mellor o que podo facer é meterme a delincuente como fan moitos rapeiros e así tería sobre que falar. O que podes facer tamén é deixar o rap, home. Tens que buscar outras alternativas, outras formas de expresión para soltar a túa creatividade, entendes? Ainas. Xa, pero que fago? Bailar. O breakdance, coñeces? Sí, iso de... Vale, eu vou poñer a cinta e vos mirades, Ben, o primeiro que vou facer é o moonwall, vale? Moonwall, aí vai. E agora para atrás, o moonwall. E agora vou po chan e vos mirades tamén, vale? Que espectáculo tan lamentable. Mira de peito, parece unha tartaruga cando cae boca arriba. Pois a min recórdame máis ben a unha miñoca cando a tronzas co sacho, Moncho, por que permites que o rapaz faga o ridículo dese xeito? Era para ver se lle pega algo do estilo urbano que teñen os chavales da ciudad, home, pero eu non quero que sexa un pailán como seu pai. E vou fazer. Ben pensado. E aplaudo a tua iniciativa, pero non hai nada que facerlle, non o ves? Ben se ve que sacou o corpo atrofiado da tua familia. Oe, Moncho, non che sería mellor quitalo do baile, do rap e todo eso e metelo a que faga grafitis, que tamén é un arte moi urbano, non? Si, que eu quero que eu poña por la meira adiante a facer pintadas nas casas, vai te dei, home. Ai, pois cuidado, que hoxe en día os grafiteiros están moi cotizados. Sí, mira, ven no xornal de hoxe, mira. As obras do misterioso artista do grafiti Bansky cotizanse por millóns de dólares. Sí, señor, é todo en B, porque esta xente vive no anonimato, entonces non lles anda facendo encima, entende? Non, quen sabe, calquera día fixase en él igual consigue gañarse a vida como pintamonas. Pois, vou non pensar. Arre, mira por aí. Botarei os cacahuetes, a ver se pasa. Bota, a ver se lle pasa o espasmo. Non pensando que iso do baile dábaseme ben, Dáselle, fillo, ti tes un talento natural, home, claro que sí. O que pasa é que hai que ser prácticos na vida, Kevin. O baile non dá cartos. En cambio, o grafiti, forraste. Xa, pero é que eu non sei pintar, papá. Bueno, carallo, como se souberan os grafiteiros. Xa o de menos, home. Hai que saber pintar é o teu nome. E ti sabes, non? Pois xa está. Ti pinta o nome canto máis grande, mellor, así moi grande. Despois sacámoslle unha foto, colgámoslo en internet e veña. A ver canto ofrecen pola túa obra. Xa, pero e se me pilla Garda Civil facendo a pintada, que? Lévame preso. Non o fagas no cuartelillo da familia, mil payaso. Ti tens que tirar máis pa un polígono industrial, así de noite, sabes que non hai rata, que hai moitas paredes grandes, pintas ali, ras, pum, cuidado, Cuidado, pon a capucha que non te identifiquen porque o anonimato nesto dá moitos puntos. Kevin José. E fixo todo o que lle dixen. Puxo a capucha, marchou para o polígamo e fixo a pintada máis grande de toda a comarca dos Ayas. Lástima que escollese malo sitio. Matalo era pouco, Moncho, matalo era pouco. Pero ti viches como me estragou a fachada da nave. De onde sacaría esas ideas? Espera a ver, don Anselmo, xa non se acorda. Se foi vostede o que me animou a que eu puxese a facer grafites. Sí, home, sí, pero coa cantidade de paredes que hai en Lameiro tivo que ir a fixarse precisamente na miña. Mire-o polo lado bo, Agora ten unha obra de arte decorando a nave. Que maravilla, Quede con ela, é un regalo. Sí, gentileza de Moncho, E seguro que co tempo se revaloriza. Moncho, mañá destas horas quero a nave como estaba antes. E naturalmente os materiais descontochos do soldo. Botei 2 días borrando a pintada que a Kevin só lle levou 5 minutos facer. Home, hai que mirar polo lado bo, non? Vese que o tipo é capaz de facer obras destinadas a perdurar. O problema é que Lameiro aínda non está preparado para a cultura urbana.
Que atraso. E o chándal tamén? Tamén, neno, tamén. Vou levar ao feirón a ver se me devolven os cartos ou polo menos que me dean un da túa talla para que che sirva para as clases de xinasia. Perdoa, papá. Falleite. Non, home, non, que va. Tranquilo, non penses eso. A culpa foi miña, home. Ti estabas feliz. Eras feliz, un chaval normal, tuzariño e pailaroco, como ten que ser. Iso déseme ben, Pero mira, hai unha cousa que non entendo. O qué? Eu puxen a capucha cando fun facer a pintada, non? Sí. Para quedar no anonimato, como me dixeches ti. Pero o que non entendo é como don Anselmo puido saber que fun eu quen fixo o grafito. Quen sabe, filho, quen sabe. Se cadra porque don Anselmo é moi listo, ou porque ti tes un estilo propio inconfundible, ou a mellor foi porque puxeches na pintada Kevin José, así en grande. E mira, cadra que ti é o único Kevin José que hai en Lameiro. Entendo. Pode que nunca saibamos a resposta. Mira, mellor esquecer o asunto este, vale? Ti volva a tua vida de sempre a cazar a grilos, a poñer barrenos no río, a meterlle petardos polo cu aos cans. Pa! Vale, venga. Chao. Pode que non sexa un xenio, pero é tan guiado e tan obediente que dan ganas de comelo rico. Paletilla de Ibérico. Onte foi a festa do chupito de ervas na Pereira. Festazo, un festón criminal, xa todos os anos. Pero non puiden ir, home, non puiden ir que lle morreu un tío segundo a Elvira e houve que arrancar para o tanatorio de Carballo. Lástima. Mirade, chorei tanto que a xente viña me dar o pésame antes a min que a viu. O que? Unha festaza criminal. Lino bebeu hasta perder o sentido e a min tocou unha paletilla de Ibérico que rifaba, mira para aquí. Sorte tes sempre, meu home. E a tes. E iso non foi o mellor. A moza de Lino puxos a bailar en riba do palco da comisión así tipo sensual, non sabes? Super erótica. Parecía Madonna. É moi lanzada a ti, pes, É normal. Parti bastar cellas de chupitos e, claro, perdeu a vergonza. Eu xa non a teño e Lino estaba fora de combate e, bueno, xa te imaginas. Xa imagino, que teño que imaginar? Que fixeches? Tranquilo, non fixe nada, home, non fixe nada. Porque Dios non o quixo, que levei na paira de atrás dos coches de choque. Pero foi que deitouse na erva e puxo a roncar como un castrú. Que claro, son un cabaleiro e non me vou poñer a abusar dela dunha dama semi-inconsciente. Home, si un cabaleiro, ti, cala a boca, home. Elino sabe algo? Non sabe nada, nin no vai saber. Sabes, Vanessa dixo que ia ser discreta. Puscas, teño que falar contigo moi seriamente. Vanessa contoume o que pasou onte. Toma discreción. Aproveitarse de que eu estou inconsciente para roubarme o que meu. Iso non se fai un amigo. É que cegueime, Lino, cegueime. Xa sabes como é o licor de ervas, que é moi traicionero. Pero digo unha cousa, non foi para tanto, Se foi para tanto ou non foi para tanto, iso teño que decidir eu. Aí falache, Lino, aí falache. Moncho, por favor, cala a boquiña, que isto é unha conversa entre tus máis eu. Vale. Vou un momentinho ao váter, que parece que me está apretando algo. Por favor. Mira, Lino, eu arrepíntome moito, sabes? Ti dime o que queres que faga e eu fago. Eu que quero que fagas é o que é xusto, Puscas. O que é xusto. Se a rifa comprámola entre os dous, a metade do premio é miña. Estabas falando da rifa. Claro, non vas quedar ti con toda a paletilla, non? A metade é miña. Non, claro, toma a paletilla de Ibérico, é logo. Non, por aí Sí, non. No, por aí non lévala paso. así toda para que non digas que fusión, por favor. Por aí non paso. Xusto é xusto. A metade é túa e a metade é miña. Punto. Se o tío queres así, pois está ben. Compartir. A mí pareceme correcto. Botei 10 minutos no váter ca orella posta na porta, pero como non oía berros, saín a ver que pasaba. Non sabedes a sorpresa que levei, amigos. Pídoche disculpas por pensar mal de ti, Puscas. Foi un malentendido, Lino, non pasa nada, home. Veño, tomámoslle un viño para celebrar a nosa amizade e listo, Carallo, que rápido amañaste o problema. Non, problema ningún. Só faltaría que rifásemos por un cacho de carne. O que digo, Luis? Pero ti, un pouco de respeto, home. Como que un cacho de carne? Un cacho de carne, ten razón, Moncho, que non é un cacho de carne, que é un manxar de deuses, Ti como sabes? Non me digas que xa o probaches sin dicirme nada. Non, só lle metín a puntiña para catar, non sabes, para ver se cheiraba. Chamádeme romántico, pero empezaba a sentirme incómodo escoitando eses dous falar de sexo dun xeito tan descarnado. Que cuidado, que a cousa aínda podía ir a peor, sí.
Lino, como facemos para repartila? Cortámola en 2 cachos. Metade para ti, metade para mí. Perfecto, ti mandas. Espera que vou por un coello. Pero vos estades, como ides tronzar pola metade? Moncho, non te metas. Nestes casos o mellor é tomar unha decisión salomónica. Metade para Puscas, metade para mí, e morro conto, home. Parecían 2 psicópatas desbocados. Partir a Vanessa pola metade. Pero, que se lle conta? O malo de tronzar unha muller pola metade é que se é guapa quedas coa parte de arriba. Pero a parte de abaixo tamén mola. Pero claro, se quedas coa parte de abaixo, eu pregúntome, por onde respiro? Pero por que me pegas? Pasa foto do cartón, pasa. Pero por que? Se estamos falando cosas interesantes de adultos. Vale, xa marcho. Estás seguro que estamos falando de tronzar pola metade, Vanessa? Xurcho, Elvira, xurcho, están trastornados perdidos. Ai, Xesús, o que fai o licor de ervas nos cerebros dos homes. Non é nada igual, non é da química que lle botan. E ti que fixeches? Quedaches ali? Que ia quedar ali? Parechei escopetado, carallo. De todos os xeitos, Elvira, falaban un pouco por falar, Mira, a tolemia dúrelles o que tarda o corpo en eliminar o resto de licor de ervas. Dixo nada. Vas ir ali ao Puscas e valos facer entrar en razón, Tes que evitar ese equinoccio como se xo. E como tantas outras veces, alá fun ao Puscas, directo, salvar unha vida. Ai, chao, toma aí un chupito de caña de ervas que é moi bo para fazer a digestión. Será moi bo, pois metio no cu, non o quero para nada, non quero acabar sendo un perturbado como vos. Oíste, ademais estou aquí non é para beber, é para impedir que cometades un crime espantoso do que os ides arrepentir toda a vida. Que fala? Que vou falar, me debo falar do que dixestes de partir esa criatura en 2. Boh. Iso deixémolo sin pensar, xa cambiamos de idea. Ben, que inteira está máis boa. Se apartes en 2, resecase todo, Decidimos disfrutar entre os 2. Que compartir? Os 2 sabes? Claro, e logo as cousas boas da vida hai que compartilas cos amigos, entende? Manda, carai, sodes ben modernos, sodes ben modernos. E Vanessa está de acordo? E Vanessa, que carallo ten que opinar? Home, ela algo terá que decir, digo eu. A Vanessa xa falou demais, que metendo e malmetendo e dicindo tonterías de que eu quería aproveitarme dele. Exacto. Ademais, se aquí ten que decidir alguén, somos Puscas máis eu, E Vanessa, se non está de acordo, porta. E se algo sobre neste mundo son mulleres. Correcto. Nos seguimos facer pechar o local, dúas botelliñas de vino e apapar esa delicia. Pero vos sabedes o que estades dicindo, payaso. Sabedes a astromonía que ides perpetrar? Deus, ten razón, somos os maleducados por non convidarte. Ti que dir, Puscas? Home, é amigo noso, perdona mucho. Pois a noite vente, Poñemos as botas os 3. Tamén vente que estás desexando, mas digo máis. Traete a Elvira, que ha de haber tallado para todo. Nunca pensei que fosedes tan porcos e tan degenerados, home. Monstruos, libertinos, me cago en tal. Eu nunca vi a ninguén que se puxese así que lle repunara tanto o xamón de pata negra. Parece un talibán. Pero que tan enfermos están, Por moi pendón que sexa Vanessa, a pobre non merece un trato tan degradante, Non sabe Elvira a sorte que ten de estar cun tipo elegante e caballeroso como a min. Deitaos os tres xuntos. Ai, Xesús, pero esa xente que ten na cabeza é Vanessa que di. Está disposta a facelo. Sei o que di ela. O que din eles é que Vanessa ten que facer o que lle manden e punto. Como que o que lle manda? E ainda hai máis, Que? Convidaron-me a min a orxía. A ti? E a ti tamén. A mí? Ai, cago na nai que os pariu. Pero esa xente quen pensa que é? Que teñen na cabeza eses pervertidos. Mira, vou agora mesmo ao Puscas e van ver quen é Elvira. Non te metas, Elvira, non te metas. Que non me meta, verás, tío, que lle vou meter eu a eles. Seguro que pensades que debía acompañala, non? Error. Cando Elvira vai armada e disposta a repartir por todos os lados, o mellor é apartarse de diante, non vai a ser que che caia a ti unha de revés tamén. Ai, non saben estes dous a que se lles ven en riba. Bo, que xa non botan mucha inucha? Que va, chimparon no programa. Sei que a pequena andaba aí nunha trama de... Va, non me digas. Onde vai mamá? Mamá vai na de Puscas. Pero que fai ali? Non sei, foi impoñer un pouquiño de decencia e cordura naquel antro, porque estánse perdendo. E vai tardar moito, é que teño fame. Non creo. Carallo, xa leva máis de 2 horas ali. Vou na chamar porque igual se lle foi a man e pasou a cousa de castaño escuro. Se vos conta a barbaridade que me dixe Moncho que ia de facer aquí, non o credes. Bueno, eu de Moncho creo calquer cousa, porque esa cabeza non está nada ben. O que? É un cerebro cheo de fantasmas. Perdón.
va un momento. Sí. Sí, un momento. El quer falar contigo, sí. Hola, Moncho. Como que por que tardo tanto? Tardo porque o estamos pasando de maravilla. É que non sabes a que temos aquí montada, Pois non, Vanessa non veu. Pero non fai falta, Estamos Lino, Puscas e máis eu. Estámonos poñendo as botas, Moncho. Carallo, como suda, Calle de arriba para baixo, Lino, de arriba para baixo. Como? Que dis? Ai, Moncho. Abra a boca, Elvira. Non será moito cacho. Nunca me cabe, Que dis, Ai, Moncho, por favor. Como te atreves a chamarme pervertido a min, Ti sí que estás a mente enferma. Os que carallo, Moncho, vai cagar, Que? Xa ven para aquí? Non, fillo, non ven para aquí. E cando vai facer a cea? Non sei, Kevin. Se cadra, nunca máis vai facer a cea. Creo que a perdemos, fillo. Tu nai botouse ao lado oscuro da vida. Entón vou ir a facer un bocadillo de chorizo con nocilla. Trae 2. Elvira volveu tan borracha de chupitos e de viño e tan empachada de comer que tardou un milagro en explicarme todo ao malentendido. Que queres que vos diga? Para min foi un alivio saber que non pasou nada turbio no Puscas. Agora, saber que acababa de perderme unha enchenta de pata negra rompeu mal meu corazón. E que fomos malentendidos.